bueno, viñemos ben, que, bueno, vamos. Concelleiros, a directora territorial, técnicos de AXI. Bueno, o motivo da visita é o traballo de reposición de firme que está a facer en 6 estradas que, bueno, abrangen a 7 concellos desta comarca. É un traballo de reposición de firme no que está investindo 3 millóns de euros e que a Xunta de Galicia pois está na posta ao día das estradas de súa competencia para manter e garantir a seguridade do tráfico e a fluidez na circulación. Moitas gracias. O plazo das obras, 4 meses. Que fago como delegado cos concellos da provincia, aproveitando desplazamentos para os terrenos in situ, para un pouco despachar, atender as súas demandas e recollelas do traballo propio da colaboración.